Eu coido que este tipo de foros son moi interesantes a hora de ir fixando posicións, porque o reto do 2019 non é menor. Non chega nun bom momento, a ninguén se escapa que seguramente a fiesta de oportunidade fechouse tal como entendimos no espazo de construción da unidade popular nos últimos anos e está habendo un rearme de posicións terriblemente reaccionarias a nivel xeral, tanto no recorte de dereitos fundamentais como de liberdades, como de agresión a calquer posibilidade de cambio. O propio sistema, o propio réxime está a mutar, facéndose un lifting, cambiando de actores, pero non cambiando de políticas, incluso recrudecendo a vaga de represión que coñecimos e de recorte de dereitos laborais e precarización nos últimos anos e está nunha nova fase. Entra directamente no espazo das liberdades. Por eso a cita que temos no 2019 non é menor, por varios motivos, porque se existe espazo de liberdade, existe no espazo local. Hai aquí compañeros de Marea Atlántica, de outras candidaturas que están a gobernar, que ao mellor rinse cando escoitan eso, porque estamos a ser terriblemente agredidos por poderes fácticos e por intereses. Pero, curiosamente, esa agresión non é tan efectiva como é a outros niveis, e, curiosamente, esa agresión pode ser sempre, de alguna maneira, compensar co cara a cara, con pisar a rúa, con corresponsabilizar a xente, e con alternativas que non sempre están a man dos compañeros e compañeras que están a traballar noutros ámbitos. E é por iso que calquer posibilidade de punto de inflexión ou de cambio ou de alguma maneira de consolidación dos espacios gañados e avance en lugares onde non estábamos é algo fundamental. E eu coido que a Nova, dentro do momento que se concibiuse fundamentalmente para aportar ao espazo de unidade popular. Esa foi a súa razón de ser. Se caise eso explica tamén o desgaste do propio espazo político, porque foi o máis generoso no espazo de unidade popular ao longo destos anos. Foi capaz de, sen renunciar ás súas posicións, generosamente participar dos espacios de acumulación de forzas, foi capaz, en moitos casos, de pagar altos prezos por iso, foi capaz de entender o exercicio das posicións propias asentadas no soberanismo, na República Galega, non son contradictorias con compartir espazos con persoas que non pensan igual que nós, e foi capaz de impulsar espazos de unidade popular mestizos, diversos, policromáticos, que de algún xeito mudaran o estado das cousas. E esa virtualidade da Nova, ser ese facilitador, ser esa forza política que aporta en clave de soberanismo, en clave de república, en clave de loita popular, pois un capital importante os espazos de unidade popular, a diferencia de outros países no conxunto do Estado, onde iso non aconteceu. Cando se nos pregunta polo espazo de unidade popular, eu sempre defendo que o espazo galego é un espazo con identidade claramente propia na súa construcción, que é un espazo diferenciado, entre outras cousas, porque unha forza política como a Nova ou xente que ven colaborando co espazo político leva vendo os comenzos participando ali. Non aconteceu en Euskadi, non aconteceu en Cataluña, e esa é a diferencia fundamental, e esa é a nosa responsabilidade. E, polo tanto, ese é o noso reto, consolidar os espazos onde, evidentemente, se conseguiron moitas cousas, nas cidades, nas vilas, onde se está a gobernar, intentar resistir diante dunha agresión sistemática que, evidentemente, quere eliminar calquer posibilidade de xerar alternativas e xeralas dendo local, nesa especie de república dos concellos que se está a configurar, e intentar, de alguma maneira, introducir participación e presenza en moitos concellos e vilas onde non hai presenza de unidade popular, onde a xente non ten, en moitos casos, a posibilidade de apoiar candidaturas de unidade popular. Tedes que debatir como, non é doado, a fórmula non semella fácil, non? Eu creo que ten que imprar o principio da generosidade, o principio de entender que seguramente non haxa unha fórmula única de participación, co principio de comprender tamén de que seguramente os espazos de unidade popular consolidados teñen toda a legitimidade do mundo para continuar sendo espazos de unidade popular que manteñan a súa identidade, pero sabendo que os novos espazos que se construan seguramente non terán unha fórmula única, e que eso será o de menos chegado o momento. O importante será, fundamentalmente, constituir espazos de unidade popular onde non os hai, con fórmulas diversas, e a Nova ten que identificar onde están, intentando non entrar en competición nas propias vilas e nos propios concellos, intentando xerar alternativas coexionadas.
No local as distorsións ideolóxicas son menores. É fácil encontrar un punto de encontro na corresponsabilidade, na participación veciñal, na transparencia, na aposta polo social, na blindaxe de políticas culturais, populares e transversais, e no compromiso de facer política de outra maneira. É doado atopar esos puntos de encontro. É doado entender que non podemos practicar o cantonalismo e estamos obrigados a ter unha lectura do país, pero temos que ter os pés no chan dos concellos onde queremos ter representación institucional e participar. E por eso que de alguma maneira hai que compatibilizar unha visión de transformación, de apertura de un proceso constituinte, de ruptura con este réxime abafante que nos está a apretar co fito de construir tamén unidade popular no local. E ás veces é difícil sintonizar esas dúas cuestións, pero estamos obrigados a eso. Estamos obrigados a introducir a cuestión da transparencia, da participación, da corresponsabilidade, sin negar que as responsabilidades están prorrateadas e que quen está na institución ten máis responsabilidades que quen está na casa e únicamente participa de cando en vez. É doado facer apostas por duplicar, como se fixo en Compostela, ou triplicar o gasto social, por poñer en marcha encontros veciñais continuados, orzamentos participativos e mecanismos que claramente transparenten todo iso, e facelo dende o compromiso de ser honestos, que non deberá ser unha reivindicación a honestidade. Nos inquéritos que se fan, nos que eu non acredito, porque son agnóstico e ateo, e ainda que non me disgustan cando son vos, falase de que o principal rasgo que identifica a xente na candidatura de Compostela Aberta na moción de Santiago é a honestidade. Non deberá ser un valor, non? Nos tempos que corren, que desgraciadamente sí co é, porque nos enfrontamos a un partido popular en descomposición, asentado nas oligarquías, asentado en redes clientelares, que leva gobernando moitos anos este país e que seguramente resista mellor que no conxunto do Estado por diferentes motivos, tamén aconteceu co UCD, pero que ten que ser claramente o noso rival nas institucións. Temos que disputar hexemonías. Non chega a cometer un concelleiro, unha concelleira. Temos que ter candidatos que disputen hexemonías, que os poñan nervosos, que verdadeiramente vexan que a terra se está movendo debaixo dos seus pés, que non vale todo, que non vale ter o árbitro comprado, que non vale ter unha situación favorable cos poderes fácticos e cas oligarquías, que en estes momentos a xente opera noutras claves, non está tan condicionada polos métodos tradicionais, sabe diferenciar, sabe identificar, moitas veces vai contracorrente. E eu creo que esos son os retos que temos no ano que queda, consolidar e abrir novos espazos, e resistir o fogo enemigo e ás veces tamén o fogo amigo. Ao mellor hai xente que non está interesada en que o espazo local se consolide. O espazo local todavía é un proceso constituinte en si mesmo dentro do espazo de unidade popular, porque é moito máis difícil suturar dentro do local e dentro das diferentes localidades que chegaron a un gran acordo nacional. Pero é necesario, evidentemente, suturar ese espazo local. É necesario pechar ese proceso constituinte. Senón, o espazo a nivel nacional sempre terá os pés de barro. Nunca haberá desarme das partes que participan nel, seguirán manténdose, evidentemente, un statu quo exitoso no electoral, pero que logo defraude na práctica, e en cambio no espazo local é diferente. Todos estamos corresponsabilizados, todos coñecemos os veciños e veciñas, tonterías as xustas, políticas prioritarias e de importancia as fundamentais, e lugar de encontro aí para todos e para todas. E eu creo que ese debe ser o noso motor, ese debe ser o que de alguma maneira guíe hacia onde de Anova, dos que estades aquí, dos que estades polas vilas e se non cuidedes vir, e que é necesario que veades estos debates, e tamén con unha certa dose de optimismo. Opérase noutras claves a nivel local, noutras claves. Se hai vos grupos humanos, se hai xente traballando no tecido asociativo, se hai xente inserida, os resultados chegan. Os resultados chegan e eu lo digo dende a propia experiencia en diferentes concellos. Son médico de profesión, non pensei que iba a ser alcalde itinerante, pero aquí me veres. Especializándome no local, que é o espazo de maior dureza. E, polo tanto, ese é a mensaxe que vos quero mandar, que toca ser generosos, toca dar un paso adiante, toca participar, toca, de algún xeito, ocupar o que no marco teórico é a fórmula perfecta, disputar hexemanías dentro dun espazo de unidade popular, desarmando as posicións de parte por un común denominador, entendendo que o importante a recuperación
dos dereitos fundamentais, das liberdades e da democracia, entendendo que nos concellos nos xogamos cousas tamén moi importantes, como pode ser a loita contra as concesionarias, procesos de remunicipalización, os modelos de mobilidade, como entendemos os fluxos turísticos, como entendemos a regulación do público no propio sistema, e que aí temos que estar polo ben do país. En estes momentos, os que hoxe estamos aquí, os que están próximos ao Espazo da Nova, os que están todavía traballando, a pesar dese certo desánimo que hai polas dinámicas nacionais, son esa única garantía de que as cousas podan mudar, e vos lo digo sinceramente. Incluso outras forzas políticas no campo da esquerda renunciaron a gañar. Poden ter algún cargo simbólico, poden ter pontevedra por outras dinámicas, pero renunciaron a gañar. Aceptan o statu quo, aceptan o reparto. Dan por perdido a disputa de hexemonía, e nós non podemos dala por perdido, porque dar por perdido a disputa de hexemonía no país é dar por perdido o país, e estamos obrigados a seguir pelexando. Así que isto que iba a ser un saúda e se convertiu nunha prédica, únicamente, era para animarvos a que disfrutedes das festas da Ascensión. E agradecervos a todos e a todas a presenza aquí e animarvos a que construades dentro do local para facer un país soberano e dono de si mesmo. Moitas gracias a todos.